Mantéñense abertas todas as hipóteses en relación co tráxico suceso rexistrado este martes en Pontevedra. Pouco antes das 9 da noite, un mozo de 18 anos faleceu despois de ser rescatado do río dos Gafos con feridas de gravidade. Polo momento, non hai ningunha persoa detida por estes feitos. Que tal, saúdos? 300 persoas xa utilizaron o transporte gratuito da liña Conecta Rural nos seus primeiros 15 días de funcionamento. Este mércores o propio presidente da Deputación de Pontevedra comprobou a aceptación desta liña viaxando no autobús dende Portas ata a capital pontevedresa. Luís López destacou a importancia da iniciativa que facilita aos veciños de Moraña, Portas e o Campo Lameiro o acceso a servizos como o Hospital do Montecelo ou o campus universitario. O Executivo de Ribeira licita a construción do parque infantil na Praza do Centenario despois de que finalizase o proxecto de reordenación deste espazo. O orzamento destinado a esta actuación ascende a 212.000 euros e a previsión do Concello é que a nova instalación entre en servizo antes de que remate o ano. Xornada de limpeza da Praia da Compostela en Vilagarcía. A rapazada do Colexio Sagrada Familia levou a cabo este mércores unha gran recollida de microplásticos. Este centro, por certo, acaba de entrar nas escolas azuis da Unión Europea en recoñecemento aos seus proxectos medioambientais. O comercio local de Pontevedra premia a súa clientela cun café. E a nova campaña posta en marcha dende o Concello para estimular as compras no comercio de proximidade. As persoas que realicen un gasto superior a 20 euros nos establecementos participantes recibirán un vale para trocar por un café ou unha auga. E o Real Club Náutico de Portosín acollerá do 8 ao 10 de maio o Campeonato de España da clase ILCA na categoría Máster. Na cita participarán ao redor dun cento de regatistas chegados dende diferentes clubs de todo o estado. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos pola morte dun mozo de 18 anos rescatado do Gafos en Pontevedra. Mantéñense abertas todas as hipóteses en relación co tráxico suceso rexistrado este martes en Pontevedra. Pouco antes das 9 da noite, un mozo de 18 anos faleceu despois de ser rescatado do río dos Gafos con feridas de gravidade. Polo momento, non hai ningunha persoa detida por estes feitos. A Policía Nacional mantén varias liñas de investigación. Todas as hipóteses están abertas na investigación sobre a morte dun rapaz de 18 anos onte en Pontevedra. Como ben di vostede, as líneas están absolutamente abertas, hai que esperar a que traballen os corpos de seguridade do Estado e, polo tanto, vamos a ver, en función de os que se poida apreciar, pois daremos algunha noticia máis. De momento está todo aberto. Os feitos rexistráronse pouco antes das 9 da noite na contornada pasarela de Madeira da Rúa Rosalía de Castro. Os servizos de emerxencias foron alertados despois de que se localizara un mozo no leito do río Gafos. Cando foi retirado da auga, a vítima estaba en estado moi grave. Os sanitarios conseguiron estabilizalo no punto para trasladalo a un centro sanitario, pero finalmente faleceu no Hospital Montecelo. Bueno, a policía está investigando absolutamente todo, dende fai falta ter desde a autopsia para saber exactamente cal é a causa da morte, pero, polo tanto, vamos a deixar traballar. En todo caso, aproveitar para dar os nosos pésame e as nosas condolencias aos familiares da víctima, que dende logo, este momento é o importante, pero a policía está traballando en todas as liñas. Aínda que inicialmente se informara de que a Policía Nacional detivera unha persoa, hoxe esta versión foi desbotada. Os axentes si interrogaron un menor de idade que se atopaba co falecido. Agora as pesquisas diríxense a aclarar as circunstancias do falecemento deste mozo. A Policía Nacional, que se encarga da investigación, terá que determinar se a morte foi accidental ou se produciu algún suceso previo que rematou no fatal desenlace. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis.
Agora somos Mi Electro. Mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Outra noticia destacada, as tormentas foron as protagonistas nas últimas horas nas Rías Baixas. Este martes á tardiña rexistráronse fortes precipitacións en distintos puntos da nosa contorna, acompañadas de aparato eléctrico. No Salnés, en zonas como Ribadumia, mesmo houbo algunha pequena incidencia con asolagamentos nas estradas e sumidoiros atoados que non daban asumido tanta cantidade de auga. As tronadas tamén foron protagonistas durante as últimas horas da tarde. Na xornada deste martes, de feito, a EMET activou nas Rías Baixas unha alerta laranxa por tormentas, un aviso que se mantivo este mércores, pero reducido a nivel amarelo. Ao mesmo tempo, seguro que tamén o notaron, produciuse un desplome das temperaturas. Despois de varios días de sol e calor, mesmo acariñando os 30 graus, os termómetros experimentaron un brusco descenso. E a Policía Local de Ribeira está a desenvolver estes días unha campaña de control dos vehículos de mobilidade persoal, os coñecidos como VMP. Segundo informan, todos estes vehículos deben cumprir tres requisitos fundamentais: estar dados de alta no rexistro da DXT, portar a etiqueta identificativa e contar co seguro obrigatorio. Dende a Policía Local sinalan da importancia de regular estes vehículos, xa que, de non facelo, poderían conlevar sancións que van dende os 80 aos 800 euros e incluso a inmovilización e retirada do mesmo. Ante calquera dúbida ao respecto, instan a chegarse á propia comisaría, onde se lles dará todo tipo de información. 300 persoas xa utilizaron o transporte gratuito da liña Conecta Rural nos seus primeiros 15 días de funcionamento. Este mércores, o propio presidente da Deputación de Pontevedra comprobou a aceptación desta liña, viaxando no autobús dende Portas ata a capital pontevedresa. Luís López destacou a importancia da iniciativa que facilita aos veciños de Moraña, Portas e o Campo Lameiro o acceso a servizos como o Hospital do Montecelo ou o campus universitario. Hai 15 días que entrou en funcionamento o transporte público da liña Conecta Rural, un autobús gratuito que une os concellos de Moraña, Portas e o Campo Lameiro con Pontevedra. Todo o que reporta, porque aquí falamos de usos que pode ter para acudir á farmacia, ao médico en cada un dos concellos, ou ben vir á capital da provincia e facer paradas en sitios estratégicos. Primeiro na zona de Campo Longo, onde hai toda a parte administrativa da Xunta de Galicia, e a Hacienda, logo a zona dos xulgados da Parda e, por último, a Montecelo. Neste tempo, ao redor de 300 persoas utilizaron este servizo, 150 usuarios en cada unha das liñas activas. Hoxe o presidente da Deputación de Pontevedra, impulsora da iniciativa, comprobou o funcionamento deste transporte, facendo o percorrido dende Portas á capital, tempo que aproveitou para falar cos veciños. Tiñamos aquí a experiencia dos usuarios que había hoxe, había dous señores maiores que saliron de Portas, que viñan a facer unha proba ao Hospital Provincial de Montecelo. Eles lle evitou coller o coche, con todo o que conleva, desde o punto de vista económico tamén de risco. O señor maior decía que, bueno, agora xa non estou moito para coller o autobús. E logo unha chica universitaria que ven á universidade 3 días de 5 e logo tamén fai o traxecto de volta. Isto todo gratuito. López recordou que este proxecto conta cunha subvención de €500 000 e que foi recoñecido entre os 100 mellores de España no eido de innovación territorial. Caso de Portas, que era o que viñamos ora comentando, hai moitos usuarios que son estudiantes que veñen aquí ao campus de Pontevedra e claro, eles só tiñan como recurso a liña que ven de Vilagarcía a Pontevedra, pola carretera autonómica, o que provocaba que pais e nais tiveran que utilizar transportes propios para ir acercarse a esa carretera e logo subir ese autobús. Agora non. Agora, pois o autobús pásalles casi diante da porta da casa. Dende a Deputación están moi satisfeitos coa acollida do servizo que, como experiencia pioneira, permanecerá vixente ata o primeiro semestre de 2027, aínda que non desbotan prolongar o seu funcionamento. Está sendo un éxito, desde o momento en que é un éxito cando chegue ao punto final, que será no primeiro semestre do ano 27, e aí
cando vamos a afrontar as posibilidades de darlle continuidade ou non. O noso camiño é este, buscar e proporcionar servicios a concellos do rural e que vivan onde vivan, os veciños poidan ter o acceso. Este autobús gratuito de Liña Conecta Rural está operativo de luns a venres, con 8 servizos diarios dende Portas e 6 dende Moraña e o Campo Lameiro. Os detalles poden consultarse na web bus.gal. O cuadripartito de Cambados pecha un acordo para os orzamentos deste 2026. As contas son de récord, acadando os 11,3 millóns de euros. Aínda que a situación económica do municipio mellorou, os orzamentos contemplan novos recortes. Ese axuste afectará as partidas de libre disposición, nalgúns casos cunha reducción do 25%. Entre as partidas afectadas están cultura, turismo, medio ambiente ou festas. Este mércores, o líder do BNG, formación que está dentro do goberno local, insistía en que os ingresos no concello seguen a ser baixos. Liso González pide unha revisión da fiscalidade e deixar de pagar gastos impropios, aqueles que deberían asumir outras administracións. No seu caso, explica o nacionalista, non se van tocar subvencións das AMPAs, de colectivos de ocio e tempo libre e de asociacións culturais. Apunta que os recortes afectarán a algúns convenios do seu Departamento de Cultura, como o apoio ao Festival Xironsa, a Festa Mariñeira ou o Desfoga. Os 11 millóns tal son o que temos non dá, porque hubo que recortar o 25%. Entón, eso, podemos caer en demagoxias de si, eliminando sueldos de ou así, son 40.000 euros, hasta o 25% do orzamento que acabamos de recortar na libre disposición, vai moito diñeiro. Eu creo que fai falta o que nos dixemos sempre, actualizar a fiscalización do Concello de Cambados, os servicios que presta. Esa é unha pata, e a outra pata fundamental é que os concellos deixemos de pagar os impropios. E o Executivo de Boiro levará ao pleno deste xoves, o correspondente ao mes de abril, para a súa aprobación o orzamento municipal para este ano 2026. O documento ascende a 19,1 millóns de euros. Segundo indican fontes municipais, o presuposto segue a mesma liña que os aprobados nos últimos anos, cubrindo todas as obrigas municipais, mellorando na prestación de servizos e reducindo a débeda que se sitúa agora por debaixo, un chisquiño por debaixo do 18%. No relativo aos investimentos, o orzamento deste 2026 inclúe unha partida para pavimentos e arranxo de vías en varios núcleos do municipio. Tamén se inclúe a mellora das redes de saneamento e abastecemento municipais e aportacións importantes pro arranxo dos centros sociais, a mellora das infraestructuras deportivas e os parques infantís, entre outras. Máis cousas, o Executivo ribeirense licita a construción do parque infantil na Praza do Centenario despois de que finalizase o proxecto de reordenación deste espazo. O orzamento destinado a esta actuación ascende a 212.000 euros. A previsión do Concello é que a nova instalación entre en servizo antes de que remate o ano. Rematadas as obras de reordenación levadas a cabo no entorno da Praza do Centenario e o novo auditorio, no que se creou unha gran superficie rectangular destinada a albergar unha área de xogos infantís, o goberno local vende sacar a licitación a construción dun parque para os máis cativos. Neste caso, a intención do goberno pasa por levar a cabo un proxecto deseñado con elementos diferentes ou situados no resto das zonas recreativas da cidade, para que os nenos teñan unha mellor oferta de áreas de ocio. Nos orzamentos que aprobamos ao chegar ao goberno, os orzamentos que entraron en vigor prácticamente co ano rematado, o ano 2025 rematado, prevíase unha partida orzamentaria de 213.000 euros para dar cobertura económica a que o Parque do Centenario se puidese facer nunha única tandada, todo dun tirón, porque efectivamente anteriormente estaba proxectado por fases. Creíamos que o xeito de traballar nunha zona ademais tan céntrica e que ten tanta demanda de nenos e nenas, era facelo nunha fase única. Polo tanto, esa aposta do goberno municipal por mellorar
o que é a Praza do Centenario e por dar resposta pois a toda esa demanda que temos do público infantil e familiar, vai ser xa unha realidade. Estamos en plazo de presentación de ofertas económicas e, como digo, pois se vai a facer un parque diferente a todos os que hai no municipio, con elementos novos, con elementos inclusivos, con algún elemento tamén para os máis pequenos, para os bebés. As empresas interesadas poden presentar xa as súas ofertas a través do sistema de licitación electrónica da Xunta ata o vindeiro 13 de maio. A intención do Executivo é que a nova instalación entre en servizo antes de que remate o ano. Unha vez que se inicia a licitación, pois necesitamos que se sean presentadas as ofertas, abrir as ofertas, valorar as ofertas. Actualmente é raro que unha licitación deste tipo non conte con algunha oferta que teña baixa temeraria, polo tanto, eso normalmente o que fai é todavía ralentizar máis o que é o procedemento, porque, como sabedes, as baixas temerarias hai que informalas, hai que volver a pedir documentación e hai que volver a facer unha mesa. Aí seguramente se van a alongar os plazos, pero agardamos pois que antes de que remate o ano, desde logo, o parque infantil poida estar xa en pleno funcionamento para os rapaces do noso municipio. O investimento destinado a esta actuación ascende a preto dos 213.000 euros. O PSOE de Rianxo insta ao Goberno a acometer as obras de asfaltado e instalación de puntos de luz en Abuín. Queren trasladar así o seu apoio aos veciños deste núcleo que levan anos agardando por unhas actuacións comprometidas en 2023 e que a día de hoxe seguen sen materializarse. Ademais de solicitar o inminente inicio das obras para mellorar a seguridade e a calidade de vida dos veciños da zona, os socialistas piden ao Executivo que faga público o treito que finalmente será obxecto de actuación. O voceiro Óscar Rial denuncia que hai veciños que presentaron a solicitude por rexistro ata en 4 ocasións e de momento non saben se as súas vivendas están comprendidas no treito que vai ser renovado. En Pontevedra o PP reclama ao Concello que teña en conta os veciños durante as obras de renaturalización e destape do río dos Gafos. Rafa Domínguez asegura que a formación apoia a intervención, pero demandan ao goberno local que reforce o mantemento do espazo no momento da intervención e no futuro. Es muy importante que hagan las cosas bien, para que, por culpa de una obra que puede ser positiva para los vecinos, no vaya a haber problemas de ratas, no vaya a haber problemas de mosquitos, no vaya a haber problemas de aves de rapiña que puedan hacer a pasar de la zona y, sobre todo, no vaya a haber problemas de seguridad o problemas de inundaciones que pueden ser graves. Por lo tanto, la obra del Gafos no se debe ceñir solo y exclusivamente a la obra, sino que tiene que tener aparejado y asociado un programa de mantenimiento muy importante para que sea la obra que todos deseamos. Ademais, o voceiro popular criticou a xestión deste proxecto realizada polo Executivo pontevedrés. Recordou que a intervención naceu cando o PSOE formaba parte do goberno bipartito e que no seu momento fora impulsada polo seu voceiro e concelleiro de Medio Ambiente, Iván Puentes. Tras as eleccións do 2023 e co BNG gobernando en solitario, a intervención prevista inicialmente sufriu certas modificacións. Agora está previsto que as obras comecen ao redor do 11 de maio. Rafa Domínguez advertiu de que os retrasos acumulados poden supoñer a perda das subvencións de fondos europeos que se conseguirán para esta renaturalización dos Gafos. Segundo os prazos actuais, a intervención tería que estar rematada antes do 30 de xuño de 2026. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa gran recollida de microplásticos na praia da Compostela en Vilagarcía. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Xornada de limpeza da praia da Compostela en Vilagarcía. A rapazada do Colexio Sagrada Familia levou a cabo este mércores unha gran recollida de microplásticos. O alumnado está moi concienciado con esta problemática que ten graves consecuencias para o medio mariño. Este centro, por certo, acaba de entrar nas escolas azuis da Unión Europea en recoñecemento aos seus proxectos medioambientais. A praia da Compostela en Vilagarcía non é allea a un dos problemas medioambientais máis graves que afectan ao medio mariño, os microplásticos. Conscientes diso, o alumnado do Colexio Sagrada Familia púxose mansa a obra para retirar do areal a maior cantidade posible de refugallos de pequenas dimensións. Agora mesmo estamos facendo como recollida de plásticos na praia para ver como podemos axudar máis ao planeta.
Debido a que pasou o camión, os plásticos máis grandes como que xa non están, pero os máis pequeniños siguen estando, o sea, temos que axudar ao camión a que acabe de recoller eses nanoplásticos, o sea, os máis pequeniños de todos. A xente que deixa os plásticos por aí sen pensar o que pode facer e a que despois di, ui, que calor, eso é debido ao cambio climático e non danse conta de que deixando os plásticos na praia pode chegar ao agua. De hecho, hoxe falamos sobre unha illa de basura que ten toda a basura, e claro, eso é moi prexudicial, porque o cambio climático, a illa esa de basura, vai facer que dentro de moi pouco haxa máis plásticos que peixes na auga. Como ven, a rapazada deste colexio ten a lección moi ben aprendida, explícannos que a actividade desta xornada está marcada tamén na materia de bioloxía, que lles permitiu afondar nos ecosistemas mariños e nas consecuencias dos microplásticos pros seres vivos que habitan neles. Os plásticos, ao final, cando sube a marea, baixan para baixo, e os peixes, sen saber que son, poden comelos. E ao final nos estamos alimentándonos de basura, porque se os peixes comen basura, que comemos nós se comemos os peixes? Hai como máis basura, etcétera, na playa que a xente deixa e creo que non é consciente do dano que fai. Estamos facéndolo máis que nada para que a xente fíxese en nós e que vea que estamos axudando o planeta. Esta xornada enmárcase nun programa medioambiental do centro destinado a todos os cursos da ESO. Neste caso, na praia, participan case medio cento de alumnos de primeiro. Canda eles, outros 6 de segundo que se encargan desta volta de explicar aos máis novos a actividade. Nesta actividade, concretamente, pois facemos uns grupiños. Primeiro, antes de empezar a recoller na playa, pois estivemos a explicarlles que eran os microplásticos, que consecuencias están tendo cada vez máis, porque pois inténtase reducir pois as bolsas de plástico, o consumo de plásticos, porque é moi prexudicial. Pois como organizamos estas actividades? Pois nenos que xa pasaron por primeiro da ESO, agora son eles os que lles explican e ensinan aos máis pequenos. Unha actividade que conta co apoio do Concello de Vilagarcía. Pouquiño a pouquiño, grano a grano ou microplástico a microplástico, o que vamos concienciando as futuras xeracións do importante que é coidar o noso planeta. Temos que agradecerlle a eles que fagan esta labor. É certo que co compromiso e axuda do Concello de Vilagarcía, como non podía ser de outro xeito. Esta xornada de limpeza foi ademais moi especial e que o centro acaba de entrar nas escolas azuis da Unión Europea en recoñecemento aos seus proxectos medioambientais. Pois estamos moi contentos porque, pois tamén vemos que vale para algo, vamos, que estamos facendo ben. Entre as súas accións inclúense dende hai anos limpezas de praias como esta, plantacións de árbores ou outras iniciativas de concienciación. Máis cousas, o Arrecendo a Café volveu inundar o Pazo de Goiáns en Boiro, onde se celebrou a cuarta edición do Campeonato Barista para Centros de Educación Especial. Este ano destacou o incremento da participación con 7 centros galegos, o Manuel López Navalón de Santiago, Infanta Elena de Monforte, o Centro de Educación Especial de Panxón, Saladino Cortizo de Vigo, María Mariño da Coruña, o Terra de Ferrol e a Asociación Acesca do Porriño, os que se veu sumar o Centro Integrado Burlada de Navarra. Finalmente, foi a parella de alumnos do Infanta Elena a que se alzou co primeiro premio tras elaborar 2 cafés de especialidade que convenceron ao xurado. Os asistentes á xornada gozaron tamén de distintas exhibicións de elaboración de cócteles e decoración de repostería. O comercio local de Pontevedra premiará a súa clientela cun café e a nova campaña posta en marcha dende o Concello para estimular as compras no comercio de proximidade. Así, as persoas que realicen un gasto superior a 20 euros nos establecementos participantes recibirán un vale. Este ticket poderá trocarse por unha consumición gratuita, ben un café, ben unha auga en calquera dos establecementos de Panaderías Acuña. Ademais, a consumición irá acompañada do agasallo dun cruasán. Queda fora desta iniciativa os establecementos de alimentación. Esta campaña Merca Local e Tómalle un Café porase en marcha pro público xeral a partir do 15 de maio e prolongarase ata esgotar as existencias dos vales que poderán cambiarse ata o día 31 de maio. Dende o Concello avanzan que se a iniciativa resulta exitosa non desbotan a posibilidade de repetila máis adiante. A partir deste xoves o Concello abrirá ata o 13 de maio o prazo para que os comercios
comercios que queiran participar poidan inscribirse. Será a través da web pontevedra.gal. Aquí tamén se poderá consultar a listaxe de comercios participantes. Unha das liñas principal de acción debe ser poñer en valor o usuario ou a usuaria que compra en local. Porque cando ti estás mercando no comercio local, aparte de adquirir, obviamente, os bens que ti precisas, ti estás facendo un acto, non, de revolverte contra esa lei imperante de comodidade ou de compra sinxela, e estás dándolle valor ao comercio da túa cidade, pero tamén á túa cidade, non? E creo que Pontevedra humildemente vai resistindo e que somos responsables con un modelo de comercio alternativo. Maio é o mes das letras galegas en Cambados. O Concello impulsa unha programación para todos os públicos con 15 actividades distintas arredor da lingua e a literatura, coa vista posta no 17 de maio. Este ano a Concellería de Cultura quere darlle un pulo á Biblioteca Municipal, espazo no que se van desenvolver distintas das propostas, tendo en conta ademais que Pazo Torrado está en obras. Imos con algunhas desas iniciativas. A primeira das actividades que acollerá a Biblioteca Luís Rei será a presentación do libro Luz de Seu de Xosé María Vila Ribadomar da colección 100 versos este mesmo xoves. O domingo terá lugar no Auditorio da Xuventude a actuación do Real Coro Toxos e Froles. Tamén na biblioteca, pero día 9, ese espazo acollerá unha actividade para os máis pequenos coa Bebeteca Limón Contos e Cantos. O día 15 celebrarase a ofrenda floral dos centros educativos e autoridades polo Día das Letras Galegas, mentres que o propio día 17 de maio haberá un concerto no auditorio da Banda de Música de Castrelo. Estamos aquí na biblioteca porque un dos cambios que vai haber é que vai a ser un epicentro de moitas das actividades este ano, por cuestións logísticas de, como ben sabedes, neste caso en Pazo Torrado e así, pero tamén por vontade propia de ir un pouco dinamizando máis a biblioteca. Este ano temos 15 actividades, que non é nada deseñable a actuación, e como ven sendo habitual, son transversales, son para todas as idades e hai de todos os xéneros. Temos música, temos teatro, temos presentacións de libros, temos charlas, temos despois bebetecas para nenos, temos cousas para xente maior, temos para centros de ensino, actividades, todo. E o Concello de Ribeira pechará o mes de maio cunha actividade que busca promover o uso da lingua galega a través da música. O concerto, que leva por título Fálame así, cántame así, reunirá o 29 de maio no Parque García Ballón a Aldara, Novelouro e os DJs Mateo Abelleira, Diego III e Mateo Fajardo. A programación do mes das letras contará en Ribeira cun broche de ouro musical. O 29 de maio terá lugar un concerto no Parque García Ballón cun cartel de luxo composto por Aldara, Novelouro e varios DJs locais. Ese día 29, a partir das 10 da noite, imos promover unha xornada que se chama Fálame así, cántame así, Xuventude de Ribeira, na que teremos como cabeza de cartel ao artista, un dos artistas da música urbana de moda en Galicia, que é Novelouro, que vai a estar acompañado tamén de outra artista galega da comarca, neste caso, unha artista rianxeira como é Aldara, coñecida por ter participado recentemente en Operación Triunfo. Vamos a complementar esta xornada de música en galego con artistas, como digo, de talla, podemos dicir, nacional, con DJs locais, neste caso está Mateo Abelleira, está Diego III, está tamén Mateo Fajardo. Aínda que o inicio do concerto está programado para as 10 da noite, o espectáculo dará comezo unha hora antes coa actuación dos alumnos do curso de DJ que este mesmo sábado arranca na Casa da Xuventude. Este próximo día 2 vai a comezar con ese curso de DJ que ten todas as plazas cubertas e que trataremos de que todos esos pequenos artistas que comezan a desenvolverse no mundo da música teñan tamén a súa cabida nesa xornada do día 29 que poidan ser teloneiros, neste caso de Novelouro e de Aldara. Polo tanto, vamos a promover tamén a xente xoven e a todos os pequenos artistas. Agardamos que este curso sexa tamén
exitoso, é un curso que ademais vai rematar o día 30 e polo tanto o día 29 creo que é un bom momento para que poidan facer as prácticas acompañados xa de artistas consolidados. O obxectivo desta actividade promovida pola Concellería de Xuventude e Educación en colaboración coa Secretaría Xeral da Lingua é fomentar o uso do galego entre a mocidade a través da música. 400 patinadores de máis de 30 clubes de toda Galicia daranse cita esta fin de semana en Noia. O pabillón Agustín Mourís acollerá o sábado e o domingo o cuarto trofeo Portus Apóstoli de patinaxe na modalidade de grupo show. Este sábado pola mañá darán comezo os adestramentos do trofeo de patinaxe Portus Apóstoli que se celebrará durante toda a fin de semana en Noia. Os sábados, a xornada dos sábados, os entrenos serán única e exclusivamente pola mañán e a competición de tarde. E o domingo, pois como é un número máis reducido, pois será aglutínase todo na xornada de mañán. Entrenos e competición de mañán. Durante as súas xornadas pasarán polo pabillón Agustín Mourís máis de 400 patinadores, chegados de toda Galicia e mesmo de Portugal, posto que está confirmada a participación dun club luso. Competirán nun total de 7 categorías, todas elas na modalidade de grupo show. Vamos contar con máis de 400 patinadores de distintas localidades da comunidade galega e do país veciño. Un equipo ven de Portugal. Son 22 clubes o sábado e 11 o domingo. Distintas categorías, desde os nenos pequenos de primaria hasta o grupo nacional, que é onde compite o noso grupo, que competirá o domingo. En canto á representación local, o Club Noia Patín competirá con 3 equipos, 2 de iniciación e un deles no Grupo Nacional que ven de gañar o primeiro premio na Copa de España. Decir, como todos sabedes, que veñen de este equipo do Noia Patín, Portus Apóstoli, ven de conseguir o primeiro premio na Copa de España de Grupo Show. É un gran logro que consiguen con unha coreografía que leva por título Sin Identidade e que a verdad que nos apaixoou, que foron uns resultados impresionantes os que tuveron nesta Copa de España e que é unha oportunidade maravillosa para poder velos na casa. Por eso convido a toda a veciñanza a que acudan ao Mourís a ver este espectáculo deportivo. A próxima cita do equipo será o 31 de maio en Italia, onde se disputará a Copa do Mundo. E falamos agora de vela. O Club Náutico de Portosín acollerá vindeira fin de semana do 8 e 10 de maio o Campeonato de España da clase Ilca na categoría Máster. Na cita participarán ao redor dun cento de regatistas chegados dende diferentes clubes de todo o estado. Esta mañá presentábase nas instalacións do Real Club Náutico de Portosín o Campeonato de España na clase Ilca na categoría Máster. A cita terá lugar a vindeira fin de semana, dende o 8 e 10 de maio. Trátase da segunda vez na súa historia que o club sonense acolle un campeonato destas características, unha das citas velísticas máis destacadas do panorama nacional. No campeonato agárdase unha participación de aproximadamente uns 100 regatistas, chegados dende diferentes clubs náuticos de toda España. Entre os participantes referentes da vela a nivel mundial, algún deles campeón olímpico, como é o caso de José Luis Doreste. Vamos a contar con 3 oros olímpicos, ¿vale? Va a estar José Luis Doreste, José María Van der Ploeg y Miguel Noguer, que en su momento fueron oros olímpicos, y siguen navegando increíblemente bien. De hecho, José el año pasado, si no recuerdo mal, ganó el Mundial en categoría Máster, Van der Ploeg creo que también, gente que navega de unha maneira brillante. Cada xornada no mar incluirá un total de 3 probas. El viernes, sábado y domingo serán las pruebas de agua, todos los días a las 12 de la mañana será el top de salida y tenemos previsto un programa de 3 pruebas por día. ¿Vale? Si algún día no se puede hacer alguna, pues se podrá hacer una cuarta y si no, pues la idea es irnos hasta 3 por día, cerrar el domingo. Y un cierre de campeonato pues a cerca de las 7 de la tarde, donde nos volveremos a reunir todos y ya con los premiados y con los galardonados de esos 3 días de competición. Ademais dos representantes do club sonense, entre os que se atopaba tamén o seu presidente, José Codesido, na presentación tamén tomaron parte a directora territorial da Consellería da Presidencia, Xustiza e Deportes, María del Mar Ferreiro, e o concelleiro de Deportes, Carlos Lorenzo.
E a proba 4 picos volverá a celebrarse en Pontevedra, será o vindeiro 9 de maio e dende a organización agardan superar o milleiro de inscritos, na que será a súa 11ª edición. A cita de BTT mantén a súa esencia. Os participantes pasarán polos altos de Castiñeiras, a Fracha, o Castrove e Pontillón do Castro. Como novidade, a saída será dende a zona do campus universitario da Xunqueira. Ademais, manteránse as dúas opcións de percorrido de 65 e de 130 km. Dende a organización destacan o éxito desta proba, xa afianzada tanto en Galicia como no resto de España e de Portugal, e adiantan que será a última 4 picos que se celebrará tal e como a coñecemos a toda agora. Primicia, 4 picos é a última edición que temos con este formato. Sí, haberá 4 picos, pero non serán iguais, nin serán da mesma maneira. Vimos a darlle un cambio porque todo evento ten que evolucionar e nos creemos que 4 picos, coa súa esencia, coa seu carisma, co seu carácter, ten que dar unha pequena volta. Co que o próximo ano seguiremos con 4 picos, pero non sei que picos serán eses 4. Entón, ese vai a ser o cambio que temos. Pois nada, estamos rematando por hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.